É a nova sensación da galega. Todas e todos están encantados de telo preto. Sobre todo ela. Eu teño mollada hasta a cabeza, mira o que che digo. Violeta, se non tiña abondo co furacán de Rianxo... Deuche un tembleque cando viche a Eva con Edi. Yo ninguno, para nada. Bueno, un pouquinho apretouse o cu, Agárrate que veñen curvas. Un jacuzzi. Edi é unha famosa presentadora da televisión de Galicia. Hai máis imaxes para ti. Oxe, no quen anda aí verá. Sabemos que hai un programa en Galicia que se chama Quen anda aí. Quen anda aí? Temos a Edi medio dormido, Pois imos despertar a Edi agora mesmo. Porque Sí, señor. son as 6:18 minutos. Chegou o momento da verdade. Edi, Edi, Dígame. todos temos un pasado. Ui. Xa te dixemos ao principio do programa que íamos ver hoxe unhas imaxes túas, xa hai uns aniños, un tempiño atrás. Tentando facer memoria, a ver si... Son bastante comprometedoras, a verdade. Eu pensei que borrara todo o meu pasado, Aquel e ninguén se entera de nada. Estabas nun jacuzzi cunha coñecida presentadora de televisión. Non te das ninguna idea de quen pode ser? Que poden ser varias, ou poden ser varias. poden ser varias, peor ainda. Preparados? Vemos A ver, esas vamos. imaxes. Vamos a ver. Imos ver con quen estaba Edi Insua, quen é esa coñecida presentadora de televisión. Cabañas, que bueno, vos xa non tedes mira reservas ti para quen este era, fin de eh. semana, non podemos. Claro, Un día, Gracias a Dios temos todo ocupado para este Pois fin de mira, semana. corría o ano 2021, é certo, Vai, Edi? ti. Claro, son Claro, eu, que o que pasa que mascarilla. levaba máscara. Pero corría o ano 2021, Edi, e máis eu coñecímonos nunhas cabañas moi bonitas. Ah, que Por esti? certo, Claro, Que esti, mi Con esa máscara que Mira, tiña. levaba unha coleta, pero sí. Pois nada, eu estaba no programa Fun polo aire, que facíamos directos por toda Galicia, e aí fomos a visitar esas cabanas tan maravillosas, e eu metíme como non. Eu cando vexo un jacuzzi, eu métome. Claro. E aí estábamos los dous. Edi non se Efectivamente. No. Non, Edi despois sí que é certo que estaba medio espido e recibiu unha Que raro, non? masaxe. Pero bueno, iso non o imos contar. Porque é un dos servicios que damos nas cabañas. Entón, A hai mí que non- facer un pouco de promoción. A mí non me tocou ese Agora servicio, A ti, bueno, A mí ti non xa me viñestes tocou. de balde, non te queixes. Agora entendo. Bueno, pois aí quedan esas imaxes, non foron tan comprometedoras, No. ni moito menos. Miguel Mandallo, a seguir triunfando, amigo. A por o seguinte, non? O mundo é teu.